cofradía é unha entidade sin ánimo de lucro, que a formamos 1.320 mariscadores, tanto a pé como a flote. Os da pé son sobre 395 mariscadores e mariscadores, e da flote somos 925 a flote, mariscadores e tamén mariscadoras. E despois, a entidade ten unhas concesións e utilizacións, a Cofradía de Noia, onde se traballa nun plan de explotación. Hai bancos marisqueiros que se traballan por zonas, hai a Misela, a Misilloeira, Seca de Broña, San Cosme, etc. A facturación media é de 15 millóns de euros en kilos, sobre 1.600.000 kilos de berberecho e ameixa, e o 70% do berberecho que hai en España sale das concesións da Cofradía de Noia. O proxecto Econoia é unha das accións de responsabilidade social corporativa que desenvolve a Cofradía de Pescadores. Xestionamos casi 9 millóns de metros cadrados de terreos de dominio público marítimo terrestre, nos que traballan máis de 1.500 persoas na contorna da nosa ría. Isto obríganos a actuar ca máxima responsabilidade posible para acadar unha xestión sustentable a nivel social, económico e ambiental. Temos asumida esa responsabilidade na nosa xestión, pero a responsabilidade de coidar o mar é de todos, e necesitábamos accións que nos permitisen visibilizar máis esta problemática. Que é unha cousa moi importante para nós, o que é limpiar as nosas concesións, as nosas playas de plástico, que últimamente, estes últimos anos, están as playas completamente cheas, e entonces decidimos presentar unha convocatoria na Xunta e que nos veu aprobada, e estuvemos facendo as limpiezas, o que é todo polas nosas concesións daqui da ría de Muros Noia. Moi ben, gustounos moito esa iniciativa, poder facer estas limpiezas, poder mirar por o noso ben, por o noso futuro. É moi importante concienciar tamén que non sigan botando basura ao mar, porque non é só quitar, se estamos a quitar seguido, pero non nos concienciamos, non facemos nada. O principal ainda é concienciar a xente para que non siga botando, para que e se se ve que se vai recollendo tamén ao mesmo tempo. Sin o Concello, o Liceo, Mar de Fábula, Consellería do Mar, Mar de Noia, penso que non me deixo ningún, sin eles, se non colaboraran eles, non sería posible levar a cabo este proxecto. Por iso quero dar as gracias a todas as entidades que colaboraron con nós para ter o éxito que tuvo e facer as limpiezas de forma moi boa. O máis importante deste proxecto, deste tipo de proxectos, é a concienciación que se consigue por parte da cidadanía, a sensibilización social, en definitiva, non? Eu creo que, moitas veces non somos conscientes de que as nosas accións, pequenas accións, efectivamente, poden derivar nun dano moito máis importante do que realmente pensamos, non? E aquí se ve claramente, non? Coa cantidade de residuos, e particularmente plásticos, que cada ano chegan ás nosas costas. Un proxecto que supón, por unha banda, a concienciación hacia o público para que non se sigan producindo vertidos de distinto tipo de material á nosa ría, ás nosas costas, pero fundamentalmente, por outra banda, esa labor de retirada, de clasificación e de reciclaxe ou de eliminación deses residuos que foron depositados ao longo de moitos anos. O Liceo no proxecto Econoia colabora, cedendo espacios e cedendo os recursos que bonamente fagan falta para o desenvolvemento do proxecto. Sempre de forma totalmente altruísta, porque a esencia do Liceo tamén é un dos valores do Liceo, e intentar colaborar con calquera tipo de asociación e de organismo, entidade pública, privada, para conseguir un beneficio para os habitantes, neste caso, do Concello de Noia e tamén da súa comarca. E, como che decía, a colaboración é, prestar recursos, espacios e medios para poder
dar a coñecer este proxecto que eu penso que é fantástico. Cando nos convidaron a cofradía pois, a limpiar a praia, a nosa misión era en recuperación do noso patrimonio, e non só recuperación, senón que descubrimos moitísimas cousas novas que non nos sabíamos. Un dos apartados que nós temos, tanto motores mariños, que hai Noia e dous, o Forte e o Patelo patentados, que si atopamos, e si vamos a presentar. Claro, estamos falando de pesca e marisqueo, quizás xa fai moitos séculos. Temos pezas dos 3-4 primeiros séculos. Nun principio, este proxecto, cando deume a oportunidade Liliana Solís, a bióloga de Noia, cando nos contactou, porque coñecía a Mar de Fábula das actividades nosas na Ribeira, pois primeiro tive unha impresión de encollerme porque para nós veía un proxecto moi grande, o feito de estar na ría de Noia, pois quedaba un pouco lonxe das nosas actividades habituais. Nos movémonos ao longo da Costa da Morte e na área metropolitana da Coruña, pero despois era tan atractivo, porque a posibilidade de traballar co sector profesional da mar, é dicir, coas mariscadoras, pois penso que era un privilexio, era unha oportunidade grande. Por qué? Porque nós xa aquí na ría de Camariñas xa levamos 5 anos colaborando coa agrupación de mariscadoras de Camariñas na limpeza dos bancos marisqueiros da ría. Entón, este era un paso adiante cualitativo e cuantitativamente máis grande. Máis grande porque a dimensión da Confradía de Noia é enorme, máis importante de Galicia, entón, pois eso, era un desafío, pero fomos con unha grande satisfacción polo traballo que se ten feito e por todo o que aportou o proxecto con Noia a Mar de Fábula, tanto desde un punto de vista, digamos, profesional, de limpezas do mar, porque a experiencia ten sido única, pero tamén, e se cadra máis importante aínda, desde un punto de vista emocional. Bueno, a cofradía somos unha entidade fuerte, hai unha solvencia económica boa, e depois hai tamén traballadores da entidade, maquinaria, técnicos, bueno, tamén a agrupación AP, que está colaborando todo en este traballo, e, bueno, por iso se leva bastante ben o traballo este das limpiezas. Quedamos moi contentísimas con eles, cos de Mar de Fábula, con Esben, con Xan, estamos encantadísimas con eles, adaptouse eles a nós e nós a eles, e nos enseñou pois, a facelo todo organizando, que é increíble a labor que está detrás, e, bueno, O proxecto con Noia consta de 9 limpezas en total, nas que ademais hai que clasificar o lixo, contalo e pesalo, os residuos de cada categoría. Temos ademais 2 xornadas formativas, unha ao principio do proxecto e outra ao final, e unha exposición de arte realizada con lixo mariño. A miña función dentro do proxecto Econoia é supervisar todo o proxecto, porque desde un principio, pois, xunto con Pablo Agraso, elaboramos as memorias para presentarnos a esa convocatoria e armamos o proxecto con todas as entidades que deberían colaborar e estar presentes aí. E agora que non lo concederon, pois temos que supervisar que todas as accións, coordinar toda a xente que participa en cada xornada, e facer todas as memorias justificativas para o bo desenvolvemento do proxecto administrativamente tamén. La ría de Noia é un sitio onde se acumula basura que viene de mar, que está abierto al suroeste, de donde vienen los temporales de invierno. En verano está más o menos limpio, digamos, no llegan residuos nuevos. Hai zonas de acumulación de lixo que están sobre todo nas costas, non? Porque polo tema das correntes, na liña costeira, na liña de preamar, porque é onde o bota o mar, non é que non este no mar, é que é onde nós o podemos atopar. Realmente, antes estuvo no mar, ou volve ao mar periódicamente. Nós podemos quitalo cando o mar o deposita na liña de pleamar, pero non quere decir que este sempre ali. Non?
Ahora estamos vendo cas mareas vivas, todo o que está traendo, ¿no? El grande labor de las mariscadoras y mariscadores es que entrar en esas tumbas de lixo y quitarlo de fondo. Limpiar playas y limpiar costa bien accesible es fácil. En verano lo hacen los operarios, pero llegar a estos sitios donde vamos nosotros no hace nadie, y eso es un gran valor de estas limpiezas. A preparación dunha limpeza de Conoia pois leva varios días de traballo, porque hai que avaliar primeiro as zonas, inspeccionalas, e ver a cantidade de lixo que hai e elexir unha zona que non sea demasiado grande, onde se podan distribuir as 150 persoas e que teña accesos, ver onde se pode poñer pois, o set de clasificación, onde van a converser todos os residuos e se van a depositar para que o Concello veña a buscalos finalmente. Tamén hai que buscar unha zona onde se poda aparcar e que teña accesos para maquinaria como tractores ou pick-ups que podan chegar pois, para axudar no transporte deses residuos á zona de clasificación. Cuando todo está visto, pues se hace un plan de dónde colocar qué cantidad de gente, se pone en forma informática en un mapa. Este mapa se manda a los coordinadores para que sepan cómo imaginamos el día de la zona de limpieza. Con este plan y otras informaciones como los accesos y el material que hace falta, hacemos una reunión antes del día de limpieza. Otra cosa que cuando digas que la limpieza mínimo son 4 horas, pero no que son 4 horas en total. La limpieza es mínimo 4, pero se puede alargar. Se puede alargar. La propuesta sería decirle que no se firma hasta que no esté recogido todo. Aquí solo son apellidos de G a N. González Insua. Marisol Regueira Blanco. José Rey Agra. A ver, vamos mirando ya. Por favor, coger ahora primero los sacos usados que están repartidos por aquí y ya podéis colocaros con vuestro coordinador. Mira, aquí faltan 20 personas, ahí faltan otros 20 personas. Por favor, que colocaos aquí y después a marchar, no bloquear la salida, para que puedan salir los grupos que ya estén listos. La gente que no tiene grupo en la clasificación también necesitamos gente. O feito de poder colaborar coas mariscadoras de Noia, ver 150 mulleres, coa súa forza, coa súa decisión, coa súa valentía, coa súa capacidade de traballo, porque está claro que se lles pagábanse para apañar o lixo, elas viven do seu traballo, era o afán de facer as cousas ben. De facer as cousas ben. Non era apañar un anaco de lixo plástico, leválo á lona, clasificalo e xa cumplimos coa fórmula. Non. E que traballouse de unha maneira impresionante. Pezas inmensas de lixo, que parece mentira que estivera, rodas de tractor que raio facían ali na ribeira, enormes bloques de poliuretano, de cousas incríveis, xigantescas, que non te explicas como chegaron a Vila do Mar. Estas mulleres peleaban na xunqueira, a primeira hora da mañá, dispostas a botar unha man ao mar, a aliviarlle das feridas do mar, con esa forza, esa alegría, esa potencia, porque é unha riqueza natural que mantén unha estructura social, unhas vidas, uns homens, unhas mulleres, un fillo, un futuro. Hai un futuro se cuidamos o noso mar. E elas cuidan o seu mar. Entón, é unha lección para toda Galicia.
verdade é que non pensei que houbera tanta cantidad de basura na costa, porque ti pasas, e claro, ou non te fijas, ou, claro, como non romexes, pasas de largo, non ves, pero cando ves toda a cantidad, toda xunta, e empezas a mirar entre os matorrales, entre os xuncos, entre todo, é cando empezas a ver realmente a basura que hai. Cando estamos traballando nos bancos marisqueiros, si podemos atopar algo que ven flotando polo mar, que en ese momento, dependendo das corrientes, pois son... Entón, si podes recoller algo e traelo para a terra, ou a escañar co rastro que tamén ten vido cristal ou algún plástico, ou eso, si, recóllelo e traelo, pero non é pouco, pero onde está realmente é na mallante, no que é na zona de terra, é donde, porque é para onde leva o mar e queda aí todo, e quedan entre os xuncos, entre espadanas, todo, arbustos, todo o que hai, pedras, que tamén quedan enganchados nas pedras, nos reconchos, nos buratos que hai así que se mete tamén. Hai moita basura. Bueno, atopámonos no asteleiro de Garibaia. Ahora mesmo acabamos de atopar un motor Allón de 8 cabalos. Aquí está o volante, aquí viña o pistón. Estou aquí ca amiga Rosa, que é de Albeida, que é unha mariscadora de toda a vida, que aparte é neta de carpinteiros de Ribeira. Como se chama teu abuelo? Teu bisabuelo? O Rulo, non é? Si, o Rulo, si señor. Pero como se chama de nombre ele? Pois, se che digo a verdade, non. Me sei que meu avó era Manuel, pero o bisavó agora xa non che podo dicir porque non me acordo. Nestes momentos non me acordo. Te dijo, motor Allón de 8 cabalos. Gracias, Rosa. Neste proxecto trátase de eso, de facer o que ninguén fai, o que ninguén pode facer, porque non teñen a capacidade de traballo que teñen estas persoas. E despois están traballando, teñen un accidente ou calquera cousa e é unha cobertura laboral. Non é o mismo cargar con 40 kilos un día que cargar con 4. Estas persoas, a media que están quitando son 40 kilos en cada xornada de traballo. E non é só quitar eses residuos, sino clasificalos. E todo eso non ten por récord de 6 horas, ou mellor en todo o día. Isto vai quedar para un futuro. Ahora hai estas subvencións porque vai dirixido a concienciación, a sensibilización de que sea algo en moito tempo fuerte e que se conozca, que se vexa, bueno, é necesario, ademais. Nun futuro, seguramente se poderán organizar. Xa os propios mariscados teñen unha metodoloxía de traballo, que iso vai quedar para sempre, e seguramente despois poderán traballar con voluntariado, sea docente ou sea de outros ámbitos, claro que sí. Mientras trabajan la mayoría de la gente en la costa, pues unos pocos quedan para montar la zona de clasificación. Primero montamos unos plásticos grandes para proteger a la zona, carteles con la especificación de los residuos. Tenemos 10 tipos de residuos para clasificar, como plásticos, goma, metal, cosas de publicidad como banderas, para indicar a gente que pasan por ahí lo que estamos haciendo. Después, poco a poco, ya entran los pick-ups o el tractor con el material, vuelca todo el material a la zona de plástico.
empiezan la gente a contar y clasificar los residuos que traen los vehículos. Estos residuos que se cuentan dentro de capachos, o cada uno como quiere, y los residuos contados se vuelcan a unos big bags según el cartel que indica qué tipo de residuo lleva cada big bag. Las personas que cuentan primero son pocos, después según los grupos que acaban antes pues se suman a tener más personas contando. Los residuos quedan en los big bags según la especificación que hay. Se recogen los plásticos grandes y se limpia toda la zona, dejando los big bags que recogen del concello donde estamos, un camión grúa. O Concello de Noia, que colaborou pois na posta a disposición de determinados containers para que se pudera levar a cabo tamén esa retirada e en xestións para, con distintos propietarios para posibilitar o acceso ás costas, o acceso ás praias e poder facer a retirada. Colaboramos neste proxecto de Econoia poñendo a disposición dos participantes nas limpezas o noso servicio de recollida de voluminosos. Os participantes das limpezas deixaban o lixo que recollían das praias seleccionado e o noso servicio recollíao e trasladábao ben ao punto limpo do concello ou os residuos para os que non está autorizado o concello a tratar levábanse a unha planta coa autorización debida, non? Como foi o caso de rodas neumáticas, por exemplo, que tiveron que ir a unha planta autorizada. Mucha cantidad es de los pescadores, de los propios pescadores, redes, bidones, cuerdas, botellas de lejía, cajas de pescado, flotadores, espumas, boyas. Todo eso es un volumen muy grande. Menos cantidad viene también de tierra directa, como trapos, goma, cosas pesadas, hierros, escombros. Con toda la gente, ostras, esto es tremendo. A ver, en general todo el mundo quiere trabajar, los coordinadores estupendos, todos ahí capaces de hacer su labor. Arturo con el tractor y su gente ahí cargando, organizando, buscando caminos y toda la atmósfera fantástico, de inicio hasta el final. Y pues es algo que llevamos ahí súper positivos, súper contentos. Foi moi boa idea implicarnos nos mismos porque así somos conscientes de todo o que hai. E tamén podería apoiarnos o que é a población toda para que eles realmente viran como están as nosas playas e que foran realmente conscientes como somos nós ahora mismo. Gracias en general a todo o mundo. E espero poder seguir facendo estas limpiezas porque sabemos que a marea, tanto os ríos como a marea sempre traen lixo e isto non é facelo unha vez sola, isto hai que continuar e seguir sacando toda esa porquería para que teñamos o mar limpo e poder ter o noso produto en condicións. Porque sei que estamos escribindo unha historia de cuidado do medio marino en Galicia, porque ese modelo de Econoia ten que se trasladar a outras rías galegas, como eu pretendo, cando chegue o momento de trasladalo a un nivel máis pequeno, a ría de Camariñas. Entón, quixera que a Consellería de Pesca sigan con estes proxectos, que podamos participar e colaborar coa administración, porque é fundamental tamén o papel da administración. É fundamental. Europa tamén, os fondos europeos tamén, pero a sensibilidade da administración galega é tamén notable e é fundamental que siga así. Temos que colaborar man a man as organizacións de voluntarios que traballamos na limpeza do mar e a nosa administración e as cofradías de pescadores.
todos somos nun objetivo único e primordial para nós, para todos nós.